Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina curta, intensa, pero chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu guíote. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Como a sempre aquí cada mañán ben acompañado. Que tal estamos? Moi ben. Ganas de comezar? Sí. Bueno, así me gusta. E vos na casa, imos alá. No, Estrella é unha muller moi polifacética, porque a verdade é que fai un pouquiño de todo. A min gustame todas as manualidades, o sea, todo que sena traballar cas maus, di moito da túa cabeza. Mira, eu creo que Estrella, sen dúbida ninguna, é a definición dunha muller moi apañada. Eu nací no medio de máquinas de coser, de fíos, de teas, de cintas métricas, pero a min o da costura gustoume sempre. É impresionante porque, claro, hai que non é só coser, é facer o patrón, é coser despois, é unir, escoller as teas, bueno, é un arte. A ver se nos fai a nos algo. A me digo eu uns calcetís, aunque sean ahora que fai frío, ou un gorriño, ou uns guantes, ou o que queira, va. Imos aí ao lado e outro movimentos suaves, acercamos oriñas aí os sombreiros. Agora imos arriba e abaixo, suave. Por certo, Edi, ahora que estamos estirando aquí, vin hoxe no ensayo que tes escrita a palabra Breiros. karma no No tatuaxe. na tatuaxe, Sí. Que entendo, eu creo moito no karma, entendo que ti tamén. Sí, por suposto que sí. Eu creo que se te portas mal, en algún momento da vida vai che vir todo de volta. Se te portas ben, pois vai no agradecer un pouquiño, o sea, vais a portar un pouquiño mellor a vida contigo. Pero bueno, pa crenzas, cada un ten as súas. Ti tamén? Eu sí. Eu recoñezo que Nas creo... cadeiras. Creo no karma e creo que se pensas cousas boas, atraes cousas boas, e se pensas cousas malas, Ui, pero aí xa cousas estás malas. entrando na lei de Sí, atracción. eso non é Tamén, karma, tamén. eso é, como diste, a lei Lei de atracción. atracción. E bueno, o karma Cambiamos. sempre está aí pendente do que facemos. E vos? Eu sí, eu creo no karma, nos bruxos, nas energías, en todo canto hai. Nos sapos e nos curuxas. sapos, nas bruxas, nas curuxas. Sí, nas meigas tamén. Sí. Un pouco sí, eh? A ver as ailas. Non se nos nota que somos galegos nen Xuntamos nada, xeonllos. E ti, Estrela? Eu non sei se se chama karma ou non, o que pasa que ás veces as cousas que pasan son consecuencia do que facemos, entonces dicimos é o Efectivamente, sí. karma, pois non sei se é o Cambio. karma ou o karmo, pero Non arfagar non as temas, di o refraneiro, non é? claro, Efectivamente, o que está pa ti non o leva a outro, di outro refrán. Que poéticos estamos hoxe. Imos cos pulsos e cos nocellos. Algún refrán máis, sabedes? creo. que o que A ver. está, sí, Que eu non sei o- apoia... Bueno, mentira, non é? Cada vez no. Joder, donde tengas la olla... Caixa de Pandora aberta. Bos días, creo que todo o mundo espertou na casa. E vos na casa vedes algún, idei recitando por aí. Poñerenos nas redes sociais, poñedes algún refrán. Volvese cociñeiro agora, o Anxo. Ai, que bueno. Moi ben, unha vez que xa pasamos as risas, a mobilidade articular, imos a empezar co quecemento e imos a elevar a temperatura do corpo e imos ir alá, saltando nesa comba imaginaria, nesa corda, aí imos cun pé, con dous, como estamos máis cómodos, vale? Movendo aí os pulsos. É supersticioso? É supersticioso? Eu sí, cando xogaba ao fútbol, por exemplo, se xogaba me salía ben o partido, levaba un calzoncillo ou uns calcetins e intentaba repetir no seguinte. Pero limpos, non? Home, claro. Home, que vai decir ahora, pero os compañeiros de equipo non opinaban igual. Veña, últimos segundiños. E imos ahora aí sacando os pés cara fora e tocamos, vale? Nos talóns. Eso é. E vos sodes supersticiosos? Se eu como boa bailarina, sí que o son. E sempre levo as miñas pulseiriñas, cando me regalan así pulseiras, penso que me dan sorte, así que sempre os levo comigo. Eu sí creo en amuletos e tal, pero supersticiosa como non pases debaixo dunha escaleira que che vai pasar unha desgraza, non. Eu moito tampouco. Últimos segundos. Moi ben, agora imos a parar, tocamos nocellos e para arriba, vale? Toco, fago un agachamento e arriba. Que dicías, Anxo?
Que eu moito... Paso yo turno Que non Estrella. che fixen nin caso. Que decías, Estrella? Que me desconcentrades. Pero, por exemplo, hai xente que xe ve un gato negro, que xe ve mala Nah, sorte. eso non, O Ai, da eu amo. escaleira, todo eso é Eu verdade digo, que non. que Gatos negros hai a punta pala. claro, que culpa ten el de ser Xa blanco che ou a digo. rayas? E son ben bonitos. Amo os gatos negros. Parecen Últimos segundiños. E o amarelo tamén. Eso non lle dou E importancia última. ninguna. Moi ben. Bueno, xa botamos unha rixa, xa entramos en calor. Dixeche Ahora, gato amarelo. collede unhas gomas elásticas, unha esteira que comezamos a traballar. É que xustamente hoxe fixeime ao comezar a clase que Edi tiña aquí posto a palabra karma. Eu sí que creo que según fagas, recibirás. E se non eres boa xente e fas cousas malas, tarde ou cedo vai che pasar algo malo. Entonces, sexas dunha religión ou outra, vai confluir en que o normal e o beneficioso para todos é facer ben. Que gañas con facer mal? Nada, crear líos. A naturaleza humana eu penso que é a da bondade. O que pasa é que, claro, se de 100 persoas unha fai dano, unha berra é a que se vai a sobresalir. Pero eu penso que a xente é boa por naturaleza. Como vos dixen, collemos unhas gomas elásticas, colocámola debaixo dos pés separados a anchura das cadeiras, e o que imos a facer o exercicio do remo, vale? Tensamos ben as gomas, levamos o tronco cara adiante, inclinado, levamos o cuño un poquinho cara atrás, semiflexionamos as pernas, brazos extendidos, sacamos peito cara afora, xuntamos escápulas, collemos aire, exhalo, cóbados cara atrás, preto das costelas. Eso é. Sin que se abran os cóbados. 3, 4, imos a facer 10 repeticións. 5, 6, 7, embigo cara adentro, cada vez que salo. 8, 9 e 10. Volvemos a posición de inicio, relaxamos uns segundiños. Non son especialmente supersticiosa. Eu, por exemplo, ao millor... Non son supersticiosa. Non son supersticiosa, pero cando era pequena, por exemplo, puxeme mala da barriga, ese día coincidiu que puxera primeiro o pantalón do pixama e despois a camiseta. Estiven meses poñendo primeiro a camiseta e despois o pantalón por se acaso me volvía a poñer mala da barriga. E imos a repetir este exercicio outra vez, vale? Facemos 2 series de 10 repeticións. Volvémonos a colocar, flexionamos as pernas un pouquiño, sacamos peito hacia fora, o cuño hacia atrás, collemos aire e exhalo. Inhalo, exhalamos. Van 3, van 4, 5, 6, xuntamos escápulas atrás, 7, 8, 9, e a última, e 10. Moi ben, relaxamos uns segundiños. A clase de hoxe, ben, foron unhas risas ao comezo como sempre. Eso tamén parece que o rir un pouco no quecemento dache máis ánimo e despois continúas ca clase. Cambiamos a goma de man, collemos o extremo contrario, imos a traballar a zona do trapecio, dos ombreiros e un pouquiño aí os tríceps. Entón, nesta posición, se me flexiono un pouquiño as pernas, collemos aire, espalda reta, e exhalo, elevo os cóbados cara arriba, vale? Acaban na altura das orellas. Volvo, cruzando brazos, exhalo. 2. Sacando o peito hacia fora, embigo cara adentro. Van 4. 5. 6. 7. 8, 9, e imos ca última, 10. Moi ben, relaxamos. Como estamos? Imos ben? Sí, sí. Todo ben? Sí. As clases de hoxe, pois unha máis con gomas, que llevamos facer? Xa tereime que acostumbrar, pero sigo sin collerlle gusto, verdad? Imos a facer outra serie máis de repeticións. Estamos a traballar moi ben, colocamos aí pés para a anchura das cadeiras, collemos extremo contrario, semiflexionamos perna e imos alá, collemos aire, solto arriba. Eso é.
Envío cara adentro. Van 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. E 10. Moi ben, relaxamos. Bueno, teño que dicir que eu cada vez como que amo máis as halteres e odio máis as gomas. Porque hai exercicios que digo, jolín, pois isto como que me prestaba máis coas halteres e non coas gomas. Pois, ao final Noemi, que creo que está no meu equipo, mellorou moito e agora xa está collendo hasta os vos gustos. E imos a seguir traballando nesta posición, vale? Ahora o que imos a facer é combinar dous exercicios, o que é os agachamentos con encollemento de ombreiro, vale? Entón, vamos a facer en 4 tempos. O que imos a facer é tensamos a goma bastante e baixo levo o cuño cara atrás nunha cadeira imaxinaria e ao subir, exhalando, collo aire, achego os ombreiros ás orellas, vale? E volvemos a baixar. Imos a facer 10 veces. 9 nos xa. Veña, imos a comezar, baixamos, facemos o agachamento, collo aire, solto arriba, inhalo, exhalo, encollemento de ombreiros. Volvo a facelo, apreto glúteos e solto arriba, vale? Intentamos que esas gomas sempre estén o máis tensas posibles. Eso é. Os xoños que non sobrepasen a punta dos pés. E van 5, se non me equivoco. Van 6. Espalda reta. 7. 8. 9. E 10. Moi ben. Utilizar aparatos nas clases fan que teñas que ter cuidado de estar pendiente de moitas cousas, non? Entre o equilibrio, que a goma, a posición, a respiración, a cabeza, eu entendo que sexa un pouco costoso. Relaxamos, seguides vos, eu vou a correxir aquí se hai algún fallo, eu me traballo, sinto. Veña, mesmo exercicio, colocámonos, tensamos ben as gomas, pés separados a anchura das cadeiras, collemos aire, imos cara abaixo, cu hacia atrás, exhalamos, subimos e encollemos os ombreiros, eso é. Cando encollemos os ombreiros non flexionamos os cóbados, vale? Simplemente acercamos os ombreiros ás orellas. Intentamos que esa goma, cando baixemos, sempre este tensa, vale? Non afloxamos de todo. Aí, apretamos un poquinho máis, damos un poquinho máis de intensidade. É normal que afloxe un pouco cando vai cara abaixo, pero non de todo. Miramos que eses xeonllos non sobrepasen a punta dos pés. Sentámonos nunha cadeira imaginaria. Eso é. Cantas van? Aí, 8 ou así, poden ir. 9 xa, 9. 9. Veña, voume fiar. E 10. Perfecto. Relaxamos. Penso que fixen bastante xeitoso. hoxe foi completa e gustoume. Que ainda me foi salindo así moito mal. Pois xa está. Vamos a colocar de lado para que vexades, levamos a perna dereita cara adiante, separamos, damos aí, separamos a perna. Recordade, a perna de atrás, o xonllo de atrás ten que ir cara ao chan, de acordo? Non queda aí estirado a perna. E o de diante non sobrepasa a punta de pé, vale? Cara abaixo, sí? E unha vez que subo, aquí, cos cóbados nas costelas, flexiono, de acordo? Ben, apretamos ben aí as gomas, perna dereita adiante, inhalo baixar, espalda reta e ao subir, flexión de cóbados, eso é. Dúas, moi ben. Eso é. A 4, 5, 6, 7, os cóbados pegados ás costelas, vale? 8, acercamos os puños os ombreiros e a última, perfecto. Temblaba así un pouco, íbamos un pouco por lados e tal, pero eso despois fixaste aí nun punto fixo e xa, bueno, non te move nin o aire. E imos a repetir este exercicio ca outra perna. Veña, vamos abaixo, exhalo. Eso é. Eso é. Vixiamos os xeonllos. Van 5. Van 6.
7, 8, 9 e 10. Perfecto, como vamos? Imos. Como era un pouquiño de coordinación, bueno, un pouquiño non, baixa, sube, demais. Perdí algo de equilibrio, entonces estaba moi concentrada en non me escazurrar, Poñémonos en posición de cuadrupedia. Pasámoslo por debaixo do pé dereito. Ah, é dun pé solo. Sí. Imos a facer patada de glúteo. E imos a traballar primeiro ca perna dereita, 10 repeticións, e na última imos aguantar a perna arriba, sempre estirada, menos cando baixa que a flexionamos. Cando está estirada arriba, na última repetición aguantamos aí 3 respiracións profundas, de acordo? Veña, imos alá, collemos aire, exhalamos, elevo ca perna estirada, volvo, van 2. Cada vez que estiro, envigo cara adentro, 4, traballamos ben aí os glúteos, 6, 7, moi ben, 8, 9, e a última manteño aí arriba 3 respiracións profundas. 1, 2 e 3. Moi ben, recollemos e pasamos a goma polo medio do outro pé, de acordo? Veña, este último exercicio de repetición, mantemos arriba 3 respiracións profundas e pasamos a estiramentos, de acordo? Estamos, Estrella? Estamos. Veña, vamos, campións. Collemos aire, exhalamos, elevo, perna estirada, ata a altura do glúteo e do ombreiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, moi ben, ánimo, 8, 9, e aguantamos aí a última, e aí facemos 3 profundas. 1, 2 e 3. Relaxamos atrás, deixamos a goma ao ladiño. Eso é, moi bo traballo. Non vos escutei protestar, non sei se é bo, se é malo. Eu quedeime cos contos das supersticións e das frases na cabeza. De feito, sabedes por que na danza dice, ou en xeral, cando queres ter sorte, moita merda? A ver, explícanos, porque eu eso non o sei. Xonllo cara arriba, sei que o digo cando vamos a bailar nos programas de baile e demais, pero a verdade que tampouco sei porque... Pero para a danza, para o teatro, porque claro, na Edad Media a xente ia a cabalo aos teatros, entón canto máis merda había na porta, máis coches de cabalos foran e polo tanto máis público e máis éxito tivo. Vale, ten sentido. Que interesante, sí. Ela sabe unha historia moi boa Cambiamos de de por qué perna. tamén o amarelo din que é unha cor que está agafada para o arte en xeral ou incluso para a televisión tamén. E cale? É que Molière morreu en Escea vestido de amarelo. Quen? Molière. Sí. Molière. Entón, achacaron yo o que iba vestido de amarelo. Tamén digo eu que se fora de rosa ou de verde, pois tamén cambiaría. Moi ben, despaciño, ímonos a colocar de pé. Bueno, tedes cor favorito? Eu O non. vermello. Venga, vamos cara arriba. Poden ser tres. Eu sí, eu teño. Imos cara a un lado. Eu teño cores favoritas dependendo pa qué, pero Claro. non teño unha cor favorita. En xeral, unha No. cor favorita. Cambiamos, eu tampouco. O meu cor favorito como son do Madrid é o blanco. Pero, pero depende para qué, claro. Mellor para vestir ou para algo así, pois prefiro o negro, por exemplo. Volvemos ao centro. Ben, estiro o ombreiro aquí, levamos o brazo cara a nós. Xo, ti tes cor favorita? Eu non, a verdade que non. Cambiamos de brazo. Pero se dixeches que si, fai un segundo. Sí, pero despois pensei unha solo, non me vale unha sola. Oh, que envidioso, que envexa, É que ten repertorio. O Azul, repertorio. roxo, negro... Ben, abrimos aí o peito. Xa para acabar. Últimos segundiños.
Moi ben. Fantástico traballo, Xentiña. Moitísimas gracias por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben.